Un café en Ames, con Seu Bermúdez. Bo día, son Seu Bermúdez, veciña do Milladoiro. Neste programa compartimos un café, falamos con persoas vinculadas a Ames, falamos de memoria viva, con artistas, con emprendedores, con patrimonio, e hoxe temos con nós unha persoa moi especial. Berta Miráns conta dende 2024 cun espacio cultural que ofrece un amplo fondo de libros en galego, castelán e outras linguas, ademais dunha selección de revistas especializadas e discos de vinilo. Na librería Bandini celébranse presentacións de libros, conversas con autores e ilustradores, clubes de lectura en varios idiomas e talleres que buscan dinamizar a vida cultural de Berta Miráns e da contorna. A súa axenda está sempre en movimento, con propostas para todos os públicos. Hoxe, o flamante protagonista de Un café en Ames é Óscar Porral, de Librería Bandini. Benvido, Óscar, como estás? Moitas gracias, Seu, moitas gracias polo convite a participar do teu programa na Radio Cidadá de Radio Ames. Pois encantado de acompañarvos. Teño que dicir que en 30 segundos, despois da miña invitación, Óscar dixo que sí, e agradezo yo enormemente porque, bueno, sabedes que este é un programa novo que acaba de crecer e ás veces é difícil, no, atopar a alguén que bote unha man nestes períodos tan iniciais, así que dobremente grazas, Óscar, por estar aquí. Pois razón de máis para decir que sí, por todo o que explicas e pola relación afectiva que temos con esta Radio de Ames desde fai xa moitos anos. Estábanos contando, antes de empezar a gravar, saudiños a Juan, que está aí ocupándose de todo, que eras un pouco historia viva desta casa, non o dixeche tan rimbombante, pero... Bueno, non quisera rogarme ese título, ni moito menos, pero sí que é certo que levo moitos anos xa en Ames. Eu establecíme aquí por primeira vez no ano 2000, no 2000 de maneira breve, nun Berta Miráns que hoxe non recoñeceríamos, porque van alá 26 anos, non? É fácil botar a conta, 25 anos, toda unha vida, podemos decir. É certo que esa experiencia foi breve, pero foi suficiente como para identificar que Berta Miráns tiña un potencial enorme, como logo se demostrou, como os feitos demostraron. E xa naquel momento, inda que logo tardarían 5 ou 6 anos todavía en chegar, xa albisquei a posibilidade de montar unha librería aquí en Berta Miráns, e así empezou todo. Casi paralelamente a data de nacemento desta radio, como comentábamos antes. E no día de hoxe mantes un vínculo especial tamén coa radio, contanos. Sí, colaboro, igual que a Biblioteca Pública, a Biblioteca Municipal e outras librarías do Concello, colaboramos na sección Superlectores e sempre ali procuramos estar onde nos chaman, como é o caso de hoxe. Abrir unha librería hoxe en día ven sendo un acto de valentía, de rebeldía ou un pouquiño de cada? Pois mira, eu te diría que no meu caso é unha cuestión de puro autoemprego. Diríache máis, creo que en casi todos os casos esa motivación que hai. Naturalmente, cando un decide montar unha librería e non outro tipo de establecemento, obviamente ten que haber algo máis detrás, que basicamente é o amor polos libros, que creo que é o que nos une e nos pode singularizar a todos os libreiros, ou a maior parte dos libreiros. Pero bueno, eu debo decir que realmente para min non é empezar de cero, empezar de 0,5, por decirlo así, non? Porque eu montei a primeira librería xunto coa miña socieira Bernal no ano 2005, aquí moi pretiño na Praza Chavián, xusto enfrente onde están os estudios de Radio Ames, que despois se trasladou a Praza Maía. Este pois é o meu terceiro proxecto, digamos, un proxecto máis ambicioso que reúne un pouco, ou pretende reunir a experiencia de case 20 anos ao fronte dunha librería, reformulando o que eu entendo que debe ser hoxe unha librería independente, porque como é natural e como todo o mundo pode imaginar, as cousas mudaron moito nos últimos 25 anos e non podemos, digamos, contemplar ou ter as mesmas actitudes hoxe con unha librería do perfil que é Bandini como tería ocurrido pois no ano 2000 ou 2005. Hai que andar cos tempos? Absolutamente, sí. Eu contemplo a librería como un espacio vivo. Como podes imaginar, o libro é un produto, vamos a chamar así, non? Un produto de consumo, un produto cultural, sen dúbida, que está moi regulado, que está amparado pola lei do libro, e iso que permite que estruturas como a miña, as librerías independentes, poidan sobrevivir. Especialmente grazas á lei do precio fixo, que regula que os libros costan exactamente o mesmo en todos os puntos de venta posibles, non? Entón, nun contexto que hoxe é sensiblemente diferente ao de fai 25 anos, no que hai axentes que antes non existían, como a venta online, a venta masiva online,
puntos de venta pois en grandes superficies, en supermercados, en grandes cadeas de librarías. A pervivencia dunha librería como a miña, de un perfil independente, ubicada na contorna que todos coñecemos, en Bertamiráns, non? Que ainda que é un pobo moi dinámico, pois ten a poboación que ten, é dicir, hai un teito nese sentido. Solo se pode comprender ou solo se pode plantexar, na miña opinión, si ademais eres capaz ou consigues xenerar comunidade, porque a única vantaxe competitiva, podemos chamar así, respecto á comodidade de pedir un libro desde a casa e recibilo en 48 horas no teu domicilio, poder seguir facendo esa labor de prescripción, esa labor de atención ao público pois máis directa, paralelamente xerar contidos, é dicir, facer non exactamente presentacións, que non é o que no que nos estamos, digamos, máis focalizados, pero si talleres de todo tipo, clubs de lectura en idiomas e de outra natureza, conversas periódicas nas que poidamos ofrecer a xente da contorna, aos nosos veciños, ao noso público natural, a oportunidade de participar e de ter acceso a autores e a persoas relevantes no eido da cultura que poidan aportar algo, que poidan aportar un plus o feito de mercar un libro dunha maneira máis impersoal, simplemente lelo, consumilo e pasar o seguinte. Nun tempo no que vivimos agora de que parece que estamos superconectados e moi socializados, ás veces cóstanos coñecer o veciño do cuarto, saber quen é o que vende o pan no noso barrio, no? Entón, crear así este espacio de coñecemento e de compartimento tamén me parece unha idea moi interesante. Pois gracias, eu tamén o vexo desa maneira. É certo que vivimos nunha sociedade que, como acabas de describir, está hiperconectada, paralelamente hiperdesconectada da súa realidade máis inmediata. Eu estou seguro de que na nosa veciñanza hai moita xente que baixa do seu domicilio ao garaxe, colle o coche, se traslada ao seu centro de traballo e, ao mellor, nin siquiera pisa físicamente o concello de Ames en algún momento do día, non? Entón eu creo que é importante facer entorno, facer comunidade. Eso só ocorre se temos un tecido, como xa temos, por un lado comercial, por outro lado público, a nivel de parques, de oferta cultural pública tamén, que anime, que permita que a xente se relacione en contextos, en lugares como estes, non? A min gústame falar do terceiro lugar, non? Sempre se fala de que o domicilio íntimo, o domicilio privado, que os anglosaxóns chaman o seu castillo, non? É o primeiro lugar. Hai un segundo lugar que normalmente é o espazo de traballo onde pois inevitablemente non podemos sostraernos a él, non? Que é un dos espazos onde máis tempo pasamos. E logo competimos por ese terceiro lugar, que a mí me parece o lugar máis efectivo, máis relevante, pois probablemente as cafeterías, os bares, os restaurantes, os parques, e tamén, porque non, as librarías. Eu concibo a librería como algo que pretende ou que lle gustaría, digamos, alcanzar ese terceiro lugar, onde a xente poida vir a visitarnos, sentirse cómoda, sentarse nunha butaca cómoda, conversar, curiosear os libros, e non necesariamente ou non exclusivamente mercar, porque agardar nun establecemento como o meu a porta fría que alguén entre a solicitar un libro é un modelo de negocio para unha librería que eu xa non contemplo no século XXI. Ao fin e ao cabo somos seres sociais, non? E ese apartado persoal e cultural tamén merece ser cuidado e dá moita satisfacción. Somos seres sociais, aínda que a lectura parece que é un acto íntimo, non? Deses poucos actos íntimos e reflexivos que nos quedan, que son persoais e casi intransferibles, pero hai un enorme placer, un enorme gozo en compartir esas lecturas con terceiros. Hai un enorme placer, creo eu, en descubrir aos demais as nosas pequenas descubertas cando somos lectores apaixoados ou afeccionados á lectura. Eu creo que a todos nos encanta facer partícipes dese placer a xente que temos arredor. Concordo absolutamente. Descubrir un libro que alguén che diga encantoume, non puiden parar de lelo, eso é moi satisfactorio. Estaba pensando agora que falabas das diferencias do 2001 con respecto a agora. Hai unha novidade que é o libro electrónico, que tamén me imagino que afectará a un tipo de negocio como o teu. Sí, eu vivín de cheo no seu momento a chegada do libro electrónico. Creo recordar que foi o Nadal de 2008-2007 no que se convertiu no regalo estrela de ese Nadal, porque de repente se abarataron moito, se desenvolveu a tecnoloxía necesaria para que foran cómodos, que é o que se chama iba a chamar tinta invisible, non? Bueno, non recordo o termo exacto, pero foi esa tecnoloxía que permitiu que eses aparatos non estuveran retroiluminados e, por tanto, non cansaran a vista, non? Sinto non recordar o termo, pero agora foiseme da cabeza. E recordo con
con unha mirada casi un pouco apocalíptica ese ano. Nos acabábamos de empezar, levábamos apenas 2 anos coa librería, incluso o mundo da edición, o mundo dos distribuidores e dos editores estaban realmente arrepiados co que ia vir. Se empezaban, houve un intento de comercializar tanto soportes físicos como bueno, que se coñecemos como e-books dunha maneira moi temprana nas librerías que non chegou a callar nese momento, non? É certo que eses primeiros anos de vida ou meses de vida dos lectores electrónicos foron inquietantes para as librarías, pero tamén é certo que co tempo todo se foi normalizando. A miña percepción é moi sinxela, creo que coincidirá ca maioría dos ointes. Son soportes que conviven armónicamente, que responden a usos diferentes. É certo que hai un perfil de libro, sobre todo o que podíamos denominar bestseller, que foi o que máis sufriu a chegada do e-book, igualmente co libro universitario, o libro técnico, pero o libro en papel sigue a gozar de boa vida. Tivo uns anos de inflexión que tamén coincidiu coa crise económica neses anos, pero creo que hoxe ninguén pode poñer en cuestión que o libro en papel estea en risco de supervivencia, senón eu creo que o que é unha convivencia armónica con todos os soportes. Leemos probablemente máis que nunca, ainda que leamos de forma pouco reflexiva ou máis fragmentaria. Leemos en multitud de soportes, no ordenador, na tablet, no teléfono, no e-book, nun libro físico, nunha revista. Non deixamos de ler, lemos os carteles das rúas. En fin, a lectura sigue a ser unha actividade consciente ou inconsciente, pero constante. E o e-book non veu realmente a alterar significativamente esa experiencia lectora. Comprendo que hai moita xente que adoptou para que é moi cómoda, xente que viaxa ou xente que manexa un volume de información importante, pero tamén son consciente de que hai moita xente que o probou e que non foi capaz de habituarse ou de atopar o mesmo prazer nun libro físico que atopa nun dispositivo electrónico. Eu emprego os dous, polo que ti dis, ás veces pola comodidade de leválo na mochila, non ter que levar dous, se estás rematando un, ter que levar eses tochos de 500 páxinas que me gusta ler a min, que pesan un montón, pero o prazer de pasar unha folla de papel, o olor dun libro novo, eso, de momento, o libro electrónico non o ten. Estaba pensando que agora mesmo hai como un repunte, ¿no? Parece que ata está un pouco de moda o de ler, hai un montón de persoas facendo contido en redes sociais, dos mellores libros que leron, ou reviews dos libros que leron, comercialízase moitísimo posits e cousiñas así para adornar os libros que se están lendo ou facer como un diario de lecturas. E, bueno, pois, gústenos ou non, as redes sociais están presentes nos nosos tempos e eu vexo que hai un repunte nesa actividade. E o fío desta reflexión quería preguntarche se a cultura se volveu un produto, no sentido de que youtubers famosos se lle ofrece enseguida escribir un libro ou 2 ou 3, non poño en dúbida que algúns deles teñan calidade, pero a maioría, pois, en fin. E, bueno, pois quería saber a túa opinión, ou que incluso a escritores se lles exixa un determinado número de seguidores para publicar un libro, e como ves ti este tema? Pois mira, concordo contigo en que hai unha inflación de lectores. Eso non é necesariamente malo, todo o contrario. Da mesma maneira que hai unha superinflación de escritores. Eu tendo a decir, ainda que se notará que estou exagerando, que neste noso país temos máis escritores que lectores, porque temos moitísimos escritores por metro cuadrado, moitísima xente con ancello, coas ganas de escribir e de publicar. Poderíamos falar tamén da autopublicación, que é un tema bueno, sobre que hai moito que falar. Respecto ao que comentabas de como se chega ao mundo da edición, e como ás veces existe un atallo entre a presencia pública e o mundo da edición, bueno, eu creo que nós temos unha asignatura pendiente que os anglosaxóns teñen aprendidas de fai moito tempo, e cabería distinguir probablemente entre esas dúas áreas. Eu creo que é absolutamente lexítimo escribir, publicar. Eu creo que hai que distinguir a calidade e a cantidade non necesariamente teñen unha correlación, non? É dicir, non me gustan estas frases que din vende moito e malo, non? Ou o contrario, vende pouco porque é excelente, o lector medio non chega a ese nivel de excelencia. Generalizar por norma non ven sendo nada bo para ninguén. Naturalmente. O que si ocorre é que no mundo da edición, que non deixa de ser tamén un mercado, non esquezamos isto, eses atallos, é dicir, esas persoas que con relevancia pública, cando falo de relevancia pública refírome a relevancia mediática, non falo de autoridade intelectual ou moral, non, senón de presencia pública nas redes, nos medios, na televisión, etc. Como é natural, teñen un acceso privilexiado ao mundo da edición porque as editoras presupoñen,
probablemente presupoñen ben que unha cara coñecida posto na mesa de novidades dunha librería, dunha gran superficie, pois vai ter, obviamente, vai recibir máis atención pois que un escritor novel ou que un escritor excesivamente literario ou que non chega a un público amplo. Pero, como dicía, nós todavía temos a asignatura pendiente de distinguir unha cousa das outras. Todo é libro? Sí. Todo é literatura? Sí, con matices. Todo ten valor? Eu diría sí, pero o valor que lle conceda ao consumidor final, aquela persoa que se sente motivada a chegar a ese libro. Entón, o meu único consello, xa sei que non se deben dar consellos, pero si como libreiro podería dar algún, invitar a xente que teña a curiosidade ou a pulsión de descubrir por si mesmo realmente que aquelo que realmente merece a pena ler. Non porque yo diga un premio, non porque yo diga unha determinada plataforma mediática, ou non porque yo diga un booktuber, que entendo que son, vamos a chamarlle unha especie de nova creación moi especial que ten que existir e que me parece estupendo que exista e que probablemente en moitos casos serán tamén grandes prescriptores, non? Pero creo que o camiño para chegar a un libro ten que ser máis complexo e creo que dará moitas máis satisfaccións cando hai unha reflexión de compra ou de achegamento ao libro máis potente, máis reflexiva, máis interiorizada de que é o que me gusta, que é o que deseso ler, que opcións teño, porque unha librería, unha biblioteca é un universo infinito. E cando digo infinito refírome a que ten un número de libros finitos, pero unhas posibilidades realmente infinitas de disfrutar delas. Entre 0 e 100, con un pouco de curiosidade, de tempo, co consello dun libreiro que faga ben o seu traballo e con toda a información que recibimos a través de todos os medios ao noso dispor, que son moitísimos, eu non teño ninguna dúbida de que todo lector vai atopar exactamente aquel libro que non sabe que está buscando, pero que lle vai facer moi feliz. Eu falo moito este tema con meu fillo que ten agora 14 anos e non lle gusta especialmente ler e eu sempre lle digo, é que non atopache o libro adecuado, non? E ele sempre me di, no, mamá, que non me gusta, ai, amigo, pero atopou o libro axeitado e leuno un libro bastante profundo, bastante longo dun tema que a él lle motivaba, non? Entón, concordo totalmente contigo, hai que atopar o libro que é perfecto para nós e que nos está agardando nas estanterías da librería Bandini, neste caso. Nas edades tempranas é especialmente importante, claro, por eso é importante a prescripción escolar, o traballo que fan as mestras e os mestres nas escolas, canalizando eses libros de cara á primeira infancia, de cara aos adolescentes, porque é un momento clave para facer lectores. Claro, eu digo, lee o que a ti che guste, o que sexa, non? Eu non vou entrar a valorar eso, a cuestión é que leas, non? Mellores o vocabulario, as faltas de ortografía, abras un pouquiño a túa cabeza, o mundo, non? Eso é o que me parece realmente interesante, aquí falando xa máis como nai, non? Estábamos falando tamén de que había moitos escritores e facía unha reflexión mental. Eu teño unha produtora de podcast e pasame un pouco o mesmo, non? Pareceme que hai moita máis xente que fai podcast de xente que escoita podcast e é que o tema da autopublicación e o tema de ser nosos que podemos facer os nosos propios podcast, non? Programas de radio como que democratizou, non? Que todo o mundo que ten algo que decir ou algo que contar, ben sexa de verba falada ou de verba escrita, pode facelo, non? Cunha pequeniña inversión e o mellor con pouco coñecemento. Sí, naturalmente, eso é así. Agora hai que valorar se é positivo ou negativo. Eu creo que é positivo que todo o mundo teña a posibilidade de ter ferramentas para poder expresar aquelo que desea expresar. Eso non significa que todo o que se expresa teña valor en sí mesmo. Eso vémolo moi ben nas redes, é dicir, as redes democratizaron a opinión na medida en que calquera, de forma pública ou anónima, pode emitir unha opinión. Pero eso non significa que esa opinión teña valor ou deba ser tida en conta, non? O mundo editorial existe en realidade porque a labor do editor, que é unha figura que, na miña opinión, está en franca desaparición, realmente exercía ese filtro, como decilo, non estamos falando de censura ni moitísimo menos, enténdese ben. Estamos a falar de que alguén coa autoridade e coa solvencia técnica e profesional suficiente era capaz non só de distinguir entre o que tiña valor, un valor máis ou menos universal ou máis ou menos local, e o que non o tiña ou o podía ter se era mellorado a través dunha boa labor de edición. Eso é o que probablemente falta no mundo da autoedición. Eu podo ter experiencias persoais, familiares, podo ser un cronista local, etc. E podo entender
que a miña experiencia é universal. Eso non significa realmente que o sexa. Podo editar o meu libro? Naturalmente que sí. Podo pretender que o meu libro interese a todo o mundo? Me parece demasiado pretencioso, non? Sí, aquí pode haber un equilibrio, ¿no?, entre o que falábamos antes de que isto é un negocio, ¿no?, e que o mellor vense libros, publicacións que tendo calidade non van chegar o mellor a esa parte de público que precisa unha empresa para que faga un investimento rentable, pero tamén pode haber tesouriños, ¿no?, que se autopubliquen e que fagan feliz a moitos lectores. Sen ninguna dúbida, e aí caemos no tema da bibliodiversidade. É dicir, eu creo que a bibliodiversidade é un concepto fundamental, porque ao final a lectura crea pensamento crítico. Eso, bueno, me parece que o máis que lle podemos sacar a experiencia lectora é eso, estimular o noso pensamento crítico. E o pensamento crítico estimúlase desde a bibliodiversidade. Entón, desde o meu punto de vista, como é natural, todos os libros teñen dereito a existir, e nós somos os que debemos cribar ou decidir exactamente cales son eses que nos aportan algo en positivo, non? E reivindico nesta bibliodiversidade a labor das pequenas editoras a todos os niveis, desde logo na edición en galego sen dúbida ninguna. Están facendo un traballo magnífico, en moitos casos sacando as cores ás editoras históricas, non é necesario citar cales, non? Xa todo o mundo que lee sabe de quen estamos falando. Efectivamente. E a nivel, digamos, máis global ou máis de edición en lingua castelá, pois eu desde o ano 2006, bueno, creo que o panorama mellorou moitísimo porque houbo pequenas iniciativas, as de soportadas por unha ou dúas persoas con uns medios moi limitados, que están a desenvolver un traballo editor absolutamente admirable, que hoxe, de alguna maneira, despois dos anos, vanse convertindo xa casi en mellors, non? En grandes casas editoras por dereito propio, porque levan moitos anos desenvolvendo un traballo importantísimo. E desde logo en Bandini poñemos o foco nesa bibliodiversidade en todos eses proxectos máis modestos ou non tan modestos que aportan enormemente e que nos fan sair desa uniformidade que teñen moitas veces as casas editoras, pois de apostar por un perfil de autor que pode ir máis na dirección que apuntábamos antes, non? De xente que ten un perfil público relevante, pero a mellor, digamos, os seus escritos son máis están máis homoxeneizados ou non chegan, digamos, a ese nivel de excelencia que podemos atopar en proxectos máis modestos. Non é máis que recordar a polémica que se montou en redes e nos medios de comunicación co Premio Planeta último, ¿no?, que se lle dou a Juan del Val, e, bueno, dase por feito que está aí polo que está aí, sendo o Premio Planeta un premio que se otorga a cegas, ¿no? Os xuíces non sei se é esa palabra exacta, ¿no? Non saben quen é o autor da novela. Entón, creou moitísimo revuelo, pero, bueno, dá que pensar tamén esta situación. Bueno, eu creo que non descubrimos nada novo. Este é un fenómeno que se ven arrastrando desde fai moitos anos. Tampouco, refírome á concesión do Premio Planeta, non? Tampouco creo que eu poida aportar moito o que xa se ten dito, que é moitísimo. Eu teño a miña propia opinión. Tamén hai unha inflación de premios, non? O Premio Planeta singularízase por ser o premio coa mellor dotación económica. Que está moi por riba de calquera outro premio. Recordo tamén que a Casa Planeta, que ten moitísimos selos editores, non só concede o Premio Planeta, concede dúcias de premios. Concede o Premio Primavera, o Espasa, en fin, unha serie larga de premios. O Premio Planeta é o que é dicir, é unha plataforma mediática para premiar autores da casa. Deixo na conciencia ou na reflexión de cada un si efectivamente se fai con plicas pechadas ou non. Eu teño a miña propia opinión, creo que os nosos ointes probablemente tamén a teñen, non? Pero volvo un pouco a conversa anterior. Creo que cabe distinguir. O Premio Planeta é outra cousa, non é un premio literario. Digamos, pois, unha distinción que se fai a unha obra de un autor maioritariamente da casa, do grupo Planeta, do grupo Antena 3, que despois se move por todas as grandes superficies e por toda Latinoamérica, e que, como é natural, pois chega a vender moitísimos exemplares, non? O valor literario ou o valor a outro nivel desa obra, eu creo que está en mans dos lectores xuzgalo. A min non me parece nin mal nin ben que existan estas propostas. O que sí me parece importante é que todos sepamos
que é o que estamos mercando cando merquemos un libro premiado, non? Que se somos capaces de distinguir tamén cal é o valor do premio. O premio Nobel ten un valor e tamén ten as súas luces e as súas sombras, e o premio de narrativa do Concello de Ames ten o seu valor. E aí non hai luces nin sombras, eu sei que se premia a calidade. Para ir rematando, cal é o teu lugar favorito de Ames? Ui. Veñen as preguntas máis difíciles do programa, vale? Juan e Belén, que son os flamantes protagonistas do episodio anterior, concordarán contigo en que estas dúas preguntas que vienen agora son as máis difíciles de todo o programa. Bueno, debería estar advertido que isto como eses programas de televisión que che fan dúas preguntas trampas, ¿no? Pois mira, teño moitos lugares favoritos en Ames. No seu día gustaba moito sair do entorno máis urbano. Agora o fago moito menos porque, bueno, dispoño de menos tempo, non? Hoxe diría que por imperativo legal o meu lugar favorito de Ames é a silla na que me sento na librería Bandini, non? Porque non pode ser doutra maneira. Pero así entre nós, e se ninguén nos escoita, ninguén. Creo que o meu lugar favorito de Ames é algunha mesa de algunha cafetería ou de algún bar de Ames. Home, como vos españois que somos galegos non pode faltar un bar, no? Naturalmente. De partillar, tomar algo, sí. Eso é moi definitorio da nosa cultura tamén. Cal é o teu recordo máis especial daqui do noso concello? Bueno, pois creo que é unha pregunta que me costaría respostar, non unha reflexión que teña feito, non, durante estes 20 anos. Non fixen a típica do libro favorito, pero claro, casi. Cousa que te agradezo, porque é unha pregunta a que, como é natural, nunca sei responder, non? É imposible elegir sí. un só. Claro, diría El Principito, despois pensaría, no, pero se teño 40 libros que me gustan máis que a ese, depende, ¿no? Do día tamén, non? Non sei, o que si che podo decir é que eu levo máis de 20 anos vivindo en Ames, é un entorno que me acolleu bueno, magníficamente ben. Eu nacín en Santiago de Compostela, son desa generación a cal nos gentrificaron antes de que superamos que esa palabra existía, é dicir, digamos que Santiago excretounos da súa cidade, non? Botounos de ali, de repente pasamos a ser cidadáns que non sumábamos nesa vila, moitísima xente da miña xeración, non só de Santiago, sino evidentemente de outras vilas de Galicia. Asentámonos aquí nun entorno amable, nun entorno acolledor, non a meu caso, non teño fillos, pero donde se cría, bueno, os rapaces se crían nun entorno realmente amable, acolledor, como digo, non? Entón, eu creo que non sería capaz de decirche cal foi, digamos así, o momento que eu máis recorde da miña experiencia de vivir en Ames, moitos, probablemente, pero o que sí che podo decir con total rotundidade é que me sinto absolutamente amiense. Eu tamén coincido contigo, eu vivo aquí dende 2001 no Milladoiro e tamén me sinto moi a gusto, moi acollida e con unha comunidade, no, da que falábamos antes da libraría, pois unha comunidade moi que me acompaña moito. E por último, dúas últimas lecturas, porque non fixemos a da pregunta do libro favorito, pero algunha lectura teremos que... Sí, fíjate, pero unha pregunta trampa, porque hai algo que alguén que en Será la xente non sabe, é que os libreiros somos grandes lectores, pero somos grandes lectores de solapas, de lapelas de libros, non? Porque cando desenvolves esta profesión é moi difícil, casi angustioso, bloquearte con un libro longo, en moitas páxinas. Entón eu creo que todos os libreiros simultaneamos moitas lecturas ao mesmo tempo. Si che podo decir que o último libro que lín foi o que presentamos o venres pasado na librería, Comerás flores, de Lucía Solla, un libro de libros del asteroide que, bueno, está tendo unha repercusión enorme por razóns que calquera que lea o libro pode comprender, porque é unha extraordinaria primeira novela. E tería que facer en memoria sobre os 8 ou 10 libros que están en riba da mesa, pero estas últimas semanas volvín a John Fante, que é o autor que deu nome ao protagonista que dá nome á librería, Bandini, é un personaxe deste autor, porque teño que elaborar algún traballo en torno a este autor, estou redocumentándome sobre él. Entón, sí, este fin de semana estuve lendo a John Fante de novo. Cada cantas solapas convalida un libro? Ah, boa pregunta. Boa pregunta. Mira, nunca o plantexara, pero podemos chegar a un acordo, entón creo que podo admitir que levo lidos miles e miles e miles, milleiros de libros nestes 20 anos. Moi ben. Pois moitas gracias, Óscar, foi un placer estar aquí contigo, partillar, falar, coñecerte mellor. Moitas gracias.
Nada, ao contrario, o placer é meu, agradezo moitísimo a invitación e, bueno, un rato moi agradable compartido. Grazas. Grazas a Ames Radio, grazas ao Concello por facer posible este espazo e gracias a ti que estás ao outro lado das ondas. Escoitámonos de novo en 2 semanas.